Aí seguimos, en TikTok, dándolle duro. Que máis era? Facendo visible o galego, aínda que ás veces apareza camuflado de inglés. Aquí non di fri, di fre, do verbo frear. Freo o coche. Aquí non di eirea, di area, a da praia, cheo de area. Aquí non di viar, di vear, que é o que fan as ovellas. As ovellas non paran de vear. Aquí non di nin perfume nin costume. Di perfume e costume. Aquí tampouco pon ti. Aquí pon tea, como unha tea de araña. Aquí non pon home, home, home. Aquí pon home. Sarah Home. E falando da lingua inglesa, hai apelidos que, en fin, xa me dirás. Apelidos estranxeiros que en galego soan fatal. Os pais deste xogador de fútbol chámanse Claire Foden e Phil Foden. É dicir, Claire e Phil foden. O señor e a señora foden. En galego todo soa mellor, dende as mensaxes agarimosas ata as frases virais do famoso youtuber Auronplay. Moi mal, o seguinte. Malísimo, ruín. Horroroso. A ver. Malísimo, fatal. Ti sí, guapo. Me dera darche unha aperta agora mesmo, pero non podo. Daquela, envíoche este vídeo. Pero non todo é cookie. Na vida tamén hai que aprender a sacar os dentes. Esta palabra non existe en galego e tampouco vale. Que che fixen eu, gilipollas? É porque? Pois porque temos unha chea de sinónimos para chamarte babeco, panoco, paparón, sandeu, babiolo e os clásicos. Idiota, imbécil, bobo, cretino, parvo e tampouco dicimos ou facemos. En galego facemos ou dicimos asneiras, gaitadas, porradas e as clásicas: bobadas, burradas, estupideces, idioteces, imbecilidades, necidades, sandeces e parvadas. Mira cantas opcións tes antes de dicir. E seguimos resolvendo dúbidas e meténdonos tamén onde non nos chaman. Que cal é a diferenza entre ver e mirar? Preguntas. Pois en Galicia hai zonas que non usan nunca o verbo ver. No Morrazo, en Baiona ou en Tui, por exemplo, miran a televisión ou van mirar a familia. Na maior parte de Galicia sí que se fai a distinción. Para resumir, ver implica percibir polos ollos. Non tes que facer nada, ves e punto. E mirar implica fixar a vista en algo. Tes que facer un esforciño pola túa parte. En galego hai unha palabra similar que é ollar, que significa mirar con certa atención. Que? Ves xa a diferenza? Pero que cimborrio máis limpo, polo amor de Deus. Non quero estragarche a festa, pero en galego é ciborio e non cimborrio. Seino, é unha palabra a nivel pro. Ciborio. Pode parecer que estou en todo, pero non é pra tanto. Que fixen camao? E sen erros, o importante é falar galego. Dígocho eu.